Primavera e calor piden comidas máis frescas, menos copiosas e con menos graxas. As ensaladas son as mellores aliadas, son as que mellor entran neste tempo. Combinar os ingredientes que nos gusten sen que falte a proteína, animal ou vexetal, e desbotar prexuizos canto a sabores e texturas. Con iso, a ensalada perfecta é cuestión de imaginación. Desde que empezaron os días de calor, Ana non para de reencher ocos na súa froitería, sobre todo de vexetais para comer crus en ensalada. Demandan máis a leituga, tomates, aguacates, son a lisa, a rifa e a morada. Entonces mistúranas. Fora da clásica de leituga, tomate e cebola, nunha ensalada cabe de todo. Non hai mesturas prohibidas, pero sí unha regra nutricional para convertela nun prato único, saciante e nutritivo. Ten que levar proteína animal ou vexetal. Los garbanzos sí, porque es proteína completa. Por ejemplo, las lentejas no. Puede ser de arroz con lentejas, que ahí los nutrientes que no tienen uno, en la proteína los tiene el otro. A de arroz con lentellas é xustamente unha das que máis sae neste restaurante especializado en comida saudable, no que empezan a notar máis ensaladas nos pedidos e recomendan xogar cos sabores e texturas. Que máis gustan son as de espinacas con queixo de cabra, almendra e mazán, a de ibéricos e a de arroz con lentella cocida. Proben sabores novos, combinacións diferentes. Non sei, unha ensalada con unha fruta asada. Os aderezos tamén poden ser nutritivos, inda que escollendo ben os ingredientes. Con cacahuete, con crema de cacahuete ou soja, sabes, a salsa de soja, unha vinagreta con soja. Si son procesados hay que mirar siempre los ingredientes. Así que para crear a ensalada perfecta, menos prexuizos e máis imaginación.